Benvida a este último episodio do disco. Estamos pechando o podcast. Non sabía que era a última. Interesante. Estamos xuntas pechando este viaxe e é moi bonito facelo contigo, tía. Gracias por invitarme. Gracias por vir hoxe, que estabas un pouco... O teu corpo estaba un pouco pochiño, non? Sí, o meu corpo está dicindo Iria, descansa. Stopping. Pero tiña que estar aquí. Gracias por esta tregua. Recompensaremos este corpillo. E espero que este espacio sea contributivo para ti e o teu corpo. Seguro que sí. E que salas Seguro revitalizada. Por que non? Igual sales encontrando xa Sáname mellor. aquí. Claro. Igual digo todo o que teño que decir. E hasta luego. Pues mira, que así sea. Bueno, ela é Iria Barona, a miña invitada de hoxe, unha gran amiga miña, hoxe en día, e máis que o vai a ser. Sinto que nos conocemos desde fai un par de anos, pero que estamos aínda empezando a explorar a nosa amistad. Eu sinto desde o momento en que te vin por primeira vez que entre nós había algo moi fondo e moi profundo. Cada vez máis. Sí. E sinto que quizás empeza a vida a ternos as dúas preparadas e en un momento para ter todas as nosas ferramentas dispostas a unir esta amistad por algo máis e a crear xuntas realidades, ¿no? A salir da nosa creación individual de realidades e tal, e a empezar a traballar en conxunto. Sí, parece que a vida nos está poñendo nese lugar unha e outra vez. Sí. E é guai, estou super feliz e super agradecida. Pero isto igual non lle di moito a xente, entonces vamos a presentarnos brevemente, se te apetece, como ti queiras. Iria, conocímonos... Cando nos conocimos, tía? En que ano? Pois foi durante o coronavirus, Durante non? o COVID ou por aí, sí. Ou antes. O mes antes debeu de ser, porque eu mudeime a Santiago en febreiro e debinme de apuntar a baile. Sí, e en marzo entramos en aí, coronavirus. Porque ademais o curioso é que vivindo na mesma cidade, esa sesión primeira fixéramola online. Sí. Entón, dame que fora no coronavirus e que non se podía sair, non? Sí. Pode ser. Ou ti estabas fora. Non recordo a ben. sesión eu creo que foi máis igual un pelín máis adiante, pero era coronavirus e se non era peche perimetral ou eu que sei, algo deso. Sí. Sí, algo deso, porque eu xa estaba no piso novo, no que estou agora. E sí, bueno, ti dirigías unha escola de baile, Sí. A través da que a vida nos puxo en contacto, pero en realidad xa estabas enfocándote profesionalmente, xa estabas fora do baile, de feito eu creo que xa non impartías ningún tipo de clase. Xa estaba, sí. Eu deixei no... Pois fai 7 anos xa, me parece. Sí. Xa fai moito, Xa máis fai do que eu pensaba. bastante. Sí, xa fai bastante. E encamiñeime en todo este proceso do crecemento personal, da terapia, da saúde integral e si, ti chegaches a min a través da escola, sí. Como moita xente, supoño, que a escola ao final é un reclamo grande, non? Sí. Vale, e que che levou a facer ese cambio e de onde viñas? De onde viña Iria Barona? De onde viña Iria Barona? E que a levou a de repente decir, pois que interesante isto do mundo do crecemento persoal, a ver que pasa aquí. Máis que interesante foi unha transformación que tiña que suceder. Eu crecín como toda nena xogando e creando e nalgún momento, por algunha razón, aínda que dibuixaba e as súas cantaba e bailaba tamén por algunha razón, e escribía por algunha razón, a vida levoume cara a bailar, moverme e expresar a través do corpo, adicándolle cada vez máis tempo ata que todo o meu tempo foi adicado aí. Chegaches a estudiar algunha carreira ou algo, ou algún
O sea, o que fixen foi educación física. Ti Pero fixeches, claro, é que un sí, día pregunteimo así, en plan, como o salseo de la vida, digo, sí, e despois o que probablemente fixen... estudiara algo, E así. despois, Educación física, que boa. sí, a danza Que boa. sempre foi a par Claro. do traballo corporal, pero como os estilos que, bueno, eu bailei, adiqueime a nivel competitivo a estilos urbanos, a contemporáneo e a latinos, e baile en parella durante moitos anos. Que guai. Sí. E cando decidín abrir a escola foi tamén unha transformación para mí, un impulso de querer poder ofrecer nese momento en Santiago algo que eu non tivera de nena, que é a posibilidade de facer con calidade todos esos estilos, non? E despois de viaxar e voltar, pois decidín abrir ca miña parella de entón, que é o pai do meu fillo, e abrimos xuntos a escola, empezou a ter un montón de reclamo, abrimos un segundo local máis grande. E nos últimos anos, antes de que o deixara, que a escola sigue en pé e eu sigo aí tamén, E eu sigo bailando tamén. pero antes de que eu me afastara un pouquiño e transformara un pouco a miña labor diaria cara a terapia, descubrín algo moi importante e foi o encontro ca miña esencia a través da danza, non? Que non tocara antes. E este foi o viaxe máis lindo e creo que tivo que ver tamén co feito de ser nai. Porque fun nai e os 2 anos seguintes traballei moitísimo, creando dende un lugar moi honesto, e esa honestidade como resultado dun éxito moi grande que eu non buscaba realmente nese momento, pero que viu. E foi unha despedida linda. Sí, pero eu nese momento estaba agotada xa, quería vivir a maternidade. E aí empezou a suceder unha transformación moi necesaria para min e moi importante, que é a que quero dedicar o meu tempo. E é curioso porque en todos estes anos formeime en diferentes tipos de terapia. Eu vexo a terapia como a búsqueda do equilibrio dende diferentes lugares, non? A alimentación, a psicoloxía, o movimento, incluso a expresión do corpo e o traballo do mundo interno. Pero diría que todo iso era necesario, todo isto que vivín era necesario para chegar ao punto no que estou agora, que é un punto de transformación tamén. E pareceme precioso estar aquí, porque é un peche para min de ciclo, tamén moi importante, non? Que como eso que estivo antes e que en algún momento afastei por necesidade, porque tiña que facelo así, agora volve a aparecer esta necesidade de moverme e de integralo ca palabra que está moi presente en min agora, e penso que se abre unha nova etapa de novo artística a par da terapéutica, que vai ser moi linda e na que creo que non sei por qué e cara a donde, pero íamos estar vinculadas de alguna forma. Que guai. Como te sintes en este momento da túa vida? Pois mellor que nunca. Mellor que nunca porque creo que gran parte das cousas que tiña que solucionar internamente están pechadas. De cara á familia, frustracións, medos, feridas, cas parellas, non está todo... Sinto que está todo pechado, como que está solucionado. E empezo a comprender que a madurez. Fixen agora 38 e estou xa cerquiña dos 40 e hai algo que dentro sucede que é moi lindo, que é unha madurez que me dá raíz e me dá peso. E me dá seguridade en quen son e no que fago e en que son unha transformación constante, non? Pensaba, Marian vai me preguntar quen son e non sería capaz de responder quen son porque estou sendo todo o tempo e non son a mesma
en ningún momento, non? E podo mirar cara atrás e ver a transformación. E comentábache antes de comezar que viña co meu pai, que me trouxo ata aquí, e sentindo un cariño e un amor enorme hacia o que foi a miña infancia, non? Porque agora podo ver, agora podo darme conta dende aquí que fun moi querida e moi apoiada en todo o que fixen. E non parei de transformarme, o sea, creo que dende fora tivo que ser unha locura. Un reto, moitas veces, non? E dende fora, non? Por exemplo, para os meus pais Claro. tivo que ser unha locura verme. Claro, claro. Porque isto de ter un traballo para toda a vida, unha parella para toda a vida, non? Creo que nunca entrei neses esquemas. Non coincideu. No. E carai, ver dende fora, agora que son nai eu tamén, que o ser humano é unha expresión de transformación constante e poder ver todo eso con cariño é moi bonito para min. Que guai, tía. Que guai. Bueno, teño aquí como moitas cousas apuntadas Veña. as que botarlle o man e as que partir, pero xa sabes que temos a libertad absoluta de dirigirnos hacia donde sintamos e incluso de terminar o episodio antes do pensado e irnos. Pues vámonos logo. Vámonos xa. Vamos a tomar algo. Entón, voume preguntar a min misma. Bueno, este episodio para min e as cancións que hai dentro deste episodio e todo o que simboliza este episodio contigo aquí tamén é como un recordatorio de quen son. E eso sempre é peche e partida de todo para min, ¿no? Esta é a quinta área que aparece no disco, aparece ao final, pero en realidad todas están presentes sempre, pero sobre todo esta sempre está presente, ¿no? Que en verdadeiramente somos en esencia. E quero honrar en este espacio haber decidido emprender o camiño de mirar adentro en algún momento, no que parecía todo moito máis complicado do que me parece agora, ¿no? A vida era moito máis catastrófico do que agora vexo que era. E merece tanto a alegría a cada paso adentro, facilítache tanto a vida, a interpretación, a interacción con todo. E pese a que vou a seguir evolucionando sin parar, tamén me encontro nun momento super guai comigo mesma. Sí, véseche. E ti tamén me viches a través de varios momentos diferentes e tal nos últimos anos. Estaba vendo movementos tamén a nivel vital na miña vida, de cousas así máis fortes que me están reconducindo a darme de conta do ben que estou e de todas as ferramentas que teño e dos mensajes importantes que teño e o claros que os teño en experiencia propia, non de habelos leído en un libro. E é bonito. É bonito poder estar centrada 24 horas en disfrutar. Sí, creo que hai un punto, perdón, Sí, que te dime. interrompo. Creo que hai un punto no crecemento interno no que xa non depende tanto, porque ahora dixeches, non, o ben que estou, e que non depende tanto do externo, non depende de este que ben que estou non ten que ver con que todo me está indo millor que nunca, sino que eu son capaz de ver o positivo e o que conseguín de cara atrás, non? E ter unha perspectiva día a día positiva de cara a ese día. Sí, non ten que ver co externo e non ten siquera que ver incluso co interno. Non, en un punto, porque eso non quita que eu me desperte un día preocupada por algo Sí, ou claro. removida. Entón, o ambiente interno en moitos casos pode non ser o óptimo, pero eso tampouco é un momento, algo de sufrimento, ahora, hoxe en día, non? Xa. O sea, nin o externo, Se nin o non estás interno. encadenada. Claro, porque xa dixo, mira como estou. E cóllome e acariñome e dixo, pois hoxe teñome que querer un pouco e teño que falar comigo. Eso é un punto moi interesante, ¿no? De serenidade e de neutralidade que un é capaz de habitar día a día e que fai realmente que poidas sentirte ben a pesar de non despertarte ben, a pesar de ter un disgusto, a pesar de que pase calquer cousa, ¿no?
chamoume a atención cando dixestes, e iso foi guai, porque xa mo dixeras en outros momentos da túa vida, e non todo o mundo di isto. E agora dixéstelo e fixome outra vez clic. E é interesante. Malome moito sentirche falando de eu xa pechei este ciclo. Moitas veces no crecemento espiritual, corrígeme para ver como ti o sientes, non? Fálase de que como os traumas son para sempre, ou isto é o discurso que me encontro en general, non? Que vas mellorando a túa relación con eso, pero, bueno, non se fala tanto de que hai ciclos que se pechan, de verdad. Hai ciclos que se pechan e os ciclos repítense. Realmente era... Isto falo moito sempre, non? Que para min a vida é máis que un círculo, é unha espiral, e unha espiral en 3D. Entón estamos pasando unha e outra vez de maneira cíclica, igual que polas estacións do ano, estamos pasando por diferentes circunstancias que vivimos, pero dende unha mirada, si imos subindo na espiral, dende unha mirada máis elevada. E creo que hai un punto na punta da espiral donde xa estás lista para pechar certas cousas. E pechar non significa esquecer. Pechar significa poder ver eso que viviches de outra maneira totalmente diferente, non? Que pechas aí? Creencias. Sobre todo, penso que creencias, porque a veces unha mesma situación pode ser vista dende outro lugar e cando é vista dende outro lugar xenerase unha creencia diferente sobre esa situación. Co cal sí que penso que se pechan, que se poden pechar. É importante. Pero a medida que evolucionamos e somos capaces de ver con maior perspectiva, imos soltando roles que é necesario soltar, como o rol de víctima, por exemplo, non? De que non somos víctima de aquilo que vivimos. E está na nosa vida como unha circunstancia que nos pode facer aprender e que ademais nos serve para axudar a outros en moitas circunstancias, eso que vivemos. É guai, e viñame así en segundo plano cando decías o de pechar, que é importante pechar cousas que atañen ao teu propio ego para poder volcarte verdadeiramente e ter ese espacio libre para dar. Non sei se ten sentido o que dixo, non? Pero viñame como esta toma de consciencia de cando eu logro reconocer que certas cousas para min están pechadas amorosamente e ben pechadas, eu esa área de min xa podo dedicala a dar, xa podo dedicala a crear, xa podo dedicala, sabes, se xa non estou como solucionándome a miña mente, o meu corpo, o meu... No? Sí, eu penso que na evolución da consciencia do ser humano, dende o ego, que sería a parte, a consciencia máis limitada, por decirlo así, cando estamos identificados co ego, ou si nos sentimos como unha cebola, sería a capa externa, non? Si profundizamos, si vemos como unha cebola, a profundización é cara dentro, pero tamén podemos velo como cara fora, como que se amplía a consciencia. E no camiño de encontrar a esencia, donde estamos soltando o ego, e vamos gañando consciencia de que nos somos realmente, que nos somos non é algo estático tampouco. Hai un punto no que non necesitamos ser conscientes, o sea, estar ca atención constantemente en nós. Eu a esa etapa da consciencia eu chamo a ausencia. É como esquecerte de ti, pero para volver a ti. E aí, todo o que ti recopilaches de ti é un potencial tremendo para dar hacia fora. Esa é unha etapa de consciencia de dar. Non? Xa non necesitas estar solucionando, sino que podes ofrecer. E digamos que é a etapa máis bonita. Pues ya estaría. Qué guai, tío. Sí, todas estas conversacións en realidad levanme como a un silencio no que todo está ben e mola recollerse e sentirse. É guai. Non sei quen nos estará escoitando.
Bueno, hoxe 3 persoas. Así? Literalmente. Pero eu personalmente pásame que como descúbrome falando e digo, non fai tanta falta, non? Non me fai tanta falta. Igual. Falar. Claro, igual, falalo, sí, sabes, é como, está todo ben, sabes? Pero despois recordo que o que sí me gustaría é transmitir certos mensajes, sabes? E que este espacio para min está para eso, non? Non tanto para... Bueno, para min está sendo un recordatorio e un disfrute e unha transformación brutal. O sea, isto está sendo para min en primeira instancia e é unha festa que decidín montar con todos os meus amigos. Que ben. Da que salir todos reforzados, reafirmados e para que cada un pues, ten un propósito e é guai. Sí, sírvenos a todos para facer unha observación cara atrás. Sí, é lindo. guai. Pero sí que pensaba moito mentras os preparaba en que me gustaría que se levara cada persona de cada episodio, ¿no? Que te gustaría que se levara unha persona deste episodio? Preguntasme a mí. Sí. Paso cha bola. Que me gustaría que se levara unha persoa Sí, ao escoitar este episodio. sí. Pois que pódese atopar, todo o mundo pode atopar, vivira o que vivira, o sea, comezara dende onde comezara, pódese atopar un punto de benestar, de confianza e de equilibrio. O que non depende demasiado de todo, na familia na que naciches, as vivencias que viviches, afectan, pero todo o mundo pode atopar un lugar de equilibrio e de benestar. Todo o mundo. Que guai. Entón estamos de acordo coa Marián do pasado que puxo trasladar unha mensaxe clara, 2 puntos. Pódese vivir dun xeito saudable. Pois mira. Pódese vivir dun xeito saudable, claro que sí. Pódese. Claro que se pode. E da igual a túa historia personal, obviamente, pues, vas a ter igual un pelín máis de reto. Ou Sí, a o que veces é sexa. curioso porque hai persoas con vivencias realmente duras que non lle resulta tan difícil encontrar o equilibrio e hai persoas que, bueno, é que é complicado decir, valorar Generalizar e sí, sí. valorar que é duro e que non, Eso pero tamén. Sí, sí. sendo un pouco Sí. saíndonos un pouco do que cada un poda xuzgar, Sí. é relativo, que é duro e que non, porque depende da propia perspectiva da persoa e de como o vive. Sí, da vivencia interna. Sí. Pero sí, pódese vivir saudablemente, claro que sí. Sí, eu cando creaba este episodio pensaba en que me gustaría trasladar este mensaje e tamén se se daba a ocasión, dado que ti pues, tamén te desenvolveste sempre no mundo da arte e é algo que forma natural, profesional e naturalmente parte de ti, ¿no? Más alá do profesional, gustaríame si abrimos un espacio para neste caso, si ben toda persona pode aplicarse do que vamos a falar con todos os artistas que nos están escoitando, que poden desde os meus círculos vir a escoitar isto. E ao final, por artista entendemos calquer persona creadora do seu destino, ¿no? Que se sinta pues, creativa ca súa vida e tal e cual. Pero bueno, os artistas que profesionalmente están apostando e están querendo dedicarse profesionalmente ou están en este momento, ¿no? En calquer etapa na que sea. Da arte pódese vivir saudablemente? Pódese vivir e pódese vivir saudablemente. Claro, é que pódese vivir saudablemente, non? E a arte é unha expresión da vida saudable. Entón, pódese vivir da arte, pódese vivir do que sexa saudablemente. Mais que se se pode vivir da arte saudablemente, claro, creo que quizáis o conflicto é o volver a arte un produto e non unha expresión de ti. Entón, pódese vivir saudablemente e equilibradamente e que a arte sea unha expresión de ti, dese equilibrio. Sí, claro que se pode.
pero o foco ten que ser pasar por ti para crear a arte dende o lugar, o sea, coidar de ti para que eso que creas sea unha expresión dese cuidado. E despois respetar esa expresión, porque isto é algo que eu vivo moito, en plan, este paradigma do que estás falando, corrígeme, pero este paradigma do que estás falando de vivir de este xeito respetuoso e coherente e fluido e natural. Claro, esa expresión artística que é a expresión da vida, e a vida non sigue unha norma, non? O volcán erupciona cando necesita erupcionar e non cando nos ven ben aos humanos. E a canción sale e ten a forma que quere ter se a deixas. Porque é a mesma expresión de vida, pero moitas veces me encontro que nos suele pasar aos artistas, claro, desde o paradigma inconsciente no que estamos, que non deixamos que as cousas teñan vida propia, ¿no? Porque exigiríanos moitísima flexibilidade vivir así. E moitísima incertidumbre, que é moi bonita, porque che leva a un camiño moi diferente de autodescubrimiento, ¿no? E de respeto, e de comunión coa vida, porque senón empezas a separarte da vida, cas túas creacións. Pero é como que existe un molde preestablecido, por exemplo, neste caso na industria musical, ¿no? Eu falo por min, polas miñas experiencias propias, todo o rato a industria e todas as persoas que forman parte dela te están dicindo como se deben facer as cousas, que longitud teñen que ter os traballos. Por exemplo, todo o mundo me dixo que era un suicidio total facer un disco, os discos xa están pasadísimos, a nadie lle interesa escoitar un traballo tan largo, e 20 cancións, eso, imposible. O sea, todo o mundo, incluindo o meu produtor co que gravei. A primeira cousa que me dixo foi: que non é por nada, pero non se che estará indo a olla, ¿no? Ahora estou segura de que mañán vamos a gravar un podcast e estou segura que vai a decir en plan, a ver, grabando un disco tan grande foi o mellor proceso do mundo, os dous nos encontramos en medio dese proceso, foi super bonito e tal. Hubo tempo, hubo oportunidades, hubo cancións para volver a revisar, para poder explorar, para desde diferentes prismas expresarnos e encontrarnos. Uah, que proceso tan humano e tan bonito, ¿no? Pero claro, no, eu creo que temos que construir un mundo diferente no que este tipo de expresión artística saludable sea o normal, ¿no? Claro, non sei que opinas. Entendo que hai unha parte... E convivir cos dous mundos a veces é... Cales son os dous mundos? Para min, como todo este mundo de... Sinto. Nada, non te preocupes. Cales son os dous mundos? Para min está o mundo estereotípico da industria de todo isto, non? As cousas telas que facer así, asá, isto sale... Os debería. Sí, os debería. Isto sálese de aquí, isto non o podes facer así, non vai a funcionar. Sí, non sei. Todo. O lanzamiento non se lanza así unha movida. A portada, non. Eu que sei, todo. Sabes? É como para que funcione. Claro, xa, onde está posta a mirada, non? Todo. Claro, o que eu podo decir como experiencia personal, porque cando falamos do que debería facer para que funcione, estamos falando do que vai a ter éxito, ou non, non? E entón, cando poñemos o foco en conseguir o éxito a través do camiño xa marcado, nalgún momento nos estamos esquecendo de quenes somos nós e de como sentimos ese proceso. Porque, claro, o establecido é algo que tamén vai mudando. Non sempre é igual. As modas cambian, as tendencias cambian, os procesos cambian. Totalmente. En calquer área. Entón, facelo como se debería facer e poñer o ollo no externo. E é curioso porque a medida que un se adentra en e sai un pouco do ego, que o ego está sempre preocupado por ter éxito, porque está en competición continua, xa non cos demais, senón consigo mesmo, non? É un reto constante todo. Cando un se separa un pouquiño diso e vai cara adentro, os obxectivos, digamos que os camiños, marcaos outra cousa diferente. É como se soara o teléfono da esencia ou da alma, non? E sona
e non lle fas caso, e volve a sonar máis forte, e decides collelo, e diche, oi, mira, non sei cando vas facer, pero tes que poñer xa a gravar un disco. E é unha cousa que sintes, non? E tes que gravar un disco e de esta forma. E cantas veces moitas persoas foron rompedoras Sempre. do establecido, Todos os nosos referentes. claro, e dos E que sea debería o maior facerse dunha recordatorio. maneira determinada. Xa o maior recordatorio. Entonces creo que, Sí, sí. que o fundamental é escoitar interiormente esas chamadas e leválas a cabo. E respetalas, sí, sí. E a veces o camiño é solitario e pásase mal, porque non é o máis fácil, pero o que o sinte, e acaba atopando que hai éxito aí ao final. Sempre hai éxito, non? Pero temos que Sí, pero que é o reconfigurar, éxito? claro, reconfigurar a palabra éxito. Claro. E comprender que os tempos, cando un está seguindo unha chamada interna, cambian. Que non sucede todo xa, moitas veces, que leva máis tempo, que hai que atoparse con caídas e con e con non ser apoiada, pero eso non significa que non vai a ser. Entón, tamén aí muda un vínculo co traballo que é pasar do sacrificio á voluntade. Non? E a voluntade só a move esa chamada interna. Cando traballamos dende o que debería facer, eso que fago convírtese nun sacrificio, porque non está conectado á esencia do que eu sinto. Cando sigo o que eu sinto, aínda que o camiño sexa máis difícil, só difícil porque non vexo un camiño feito. Claro, ves o primeiro paso, pero... Non sigo un paso de ninguén. Sí. Estou facendo a miña maneira, como eu penso, a pesar de escoitar que debería de facelo de outra forma. Aí volvese difícil, pero hai algo que te move e é que sintes voluntade. Carai. E non aprendemos a conectarnos a esa voluntade, porque non creemos en ela. Non creemos nas chamadas internas. E creo que o cambio de ser esencia e de ser verdadeiras e honestas é seguir esa voluntade e esa chamada interna. Que chulo. E é guai porque en realidad é un entrenamiento que antes Borja decía, e con razón, que despois se extrapola a todo. Porque o aprendizaje que levas é reafirmarte en esa comunicación interna. E os tempos de comunicarte contigo cada vez volvense máis cortos. Eso é. E cada vez confías máis a feseja no que sintes sobre todas as cousas. Sí, hai un punto que vives xa a través desa voz. Claro. Non te cuestionas nada. E así o asumes. E asumes tamén que o contexto de fora, guste ou non guste, vaise adaptar a ti, porque te vai a coñecer a ti de verdade, non? E ti permiteste coñecerte de verdade. Eu contigo fixen un proceso de coaching, ou chamémoslle X, non? Fai anos, non sei que ano sería, 2022, juraría. Pode ser. No que unha das cousas que tratamos, eu tiña que facer unha reconfiguración total para poder relacionarme dun xeito saudable ca música, e falaba antes con Fouce no seu episodio que bueno, dixen, que guai, voume facer este regalo de dedicarme á música, que bonito. Pero eu non sabía soster esa relación, non? Aí salía a exigencia. Era un reto imposible, casi, claro, non? Estaba super proyectada, a mirada posta fora, super contaminada por esta idea do éxito externo, do reconocimiento. E un dos procesos que fixen contigo foi reconfigurar que é o éxito. E iso foi unha das brújulas máis grandes na miña vida en este proceso. Probablemente unha das cousas que me permiteu acabar o disco. Sí. Sí. Empezar a vivir o éxito minuto a minuto e a vivir o éxito como o triunfo de estar viva. Ya estaría. E a oportunidade de vivir cada instante, porque é unha decisión personal, con plenitud e a salud. A salud entendida como equilibrio. Como maior dos éxitos. Entón, a música non me pode dar éxito. A día de hoxe penso. Non o pode dar.
sinto que o éxito é un estado do ser que nadie me pode quitar. Desde o que vivo, e claro, todo o que se genera, pues, por exemplo, a oportunidade de gravar aquí, xa me parece un regalo extra a maiores, en plan, podes ser máis exitoso na vida, sabes? O sea, xa era exitosa eu na miña casa, pero, wow, isto xa é, claro, brutal, non? Pero entras nunha frecuencia diferente, vivir agradecida, Eso profundamente che vai dicir agradecida. que ten que ver co agradecemento. Tamén non che parece que o sentir éxito, o que tes éxito día a día, ten que ver tamén con ser capaz de escoitar a vida, non? Porque a vida exprésase. E eu sempre digo que está un querendo o que quere, cos anhelos que ten e os obxectivos, e despois está a vida devolvendo información constantemente. E a vida di, agora sí, agora non, aínda non, claro, agarda. Sí, como con este podcast. Sí, igual. Entón, cando somos capaces de entrar nun diálogo coa vida tamén, a sensación de éxito a diario aumenta. Porque entramos nun fluir interesante. Non en resistencia continua porque non alcancei os obxectivos, non? Real, vou vivir un chupiño de ajo. Ti Veña, como vas? aproveito Como tamén. vais a Argentina? Vai indo. Sí? Sí. Non tan mal, No, ou que? no, está aí aguantando. Teño que decir que para ter o corpo resfriado ou o que sea, non tes a voz nada nasal, nin... No, pois eu anoto, Sí? Está baixiña, non? Non? Desde fora, tía, e mira que son a friki desas cousas, non? Te noto. Pois estupendo. Flipa. Bueno, chegou o teu momento preferido do podcast. Vamos a dinamizar esta profundidade O toda. meu. Acabome de inventar que é o teu momento preferido. A ver. Que é o momento meiga, non? Como nos gustan estas cousas. Entón, é verdad que últimamente non as uso tanto, pero en este camiño de crecemento, bueno, sí, falábamolo o outro día en relación ao teu fillo, que cando somos pequenos como nos chama todo o esoterismo, Sí, a o oscuridade, misticismo. o místico. Claro, a A oscuridade. maxia. Creo porque hai un anhelo verdadeiro de fondo, pero todas estas cousas parecen ser a resposta a algo profundo e non son, en realidad. Co tempo daste conta que a magia é outra cousa, de que a magia da vida, non? Sí, Si a maxia existe, está, claro, a claro. magia está Sí, super sí. presente, pero é outra, non hai que facer un rito Xa. para que exista magia ou non. Pero de pequenos igual si temos ese recordo interno de aquí hai algo. Pero despois que igual non é aí ou non sei. Sí, porque tamén acostumamos a vivir unha vida moitas veces moi aburrida. Tamén. Aburrida porque está toda sistematizada e organizada nun horario, non? E cando eres neno queres unha expresión libre, creativa, entrar na dinámica dos horarios, das normas, é a cousa máis aburrida do mundo. E entón estos momentos de maxia, que como hai algo máis Reconectanse alá, ca vida, claro, sí. que é realmente un estado, ese vivir con maxia a vida, é un estado de ser capaz de ver máis alá das cousas, non? E de ver que hai moitas maneiras de facer a vida e de construir a túa vida. 100%. Pero, que metes para hoxe? Pois a Marián do pasado que diseñou este podcast puxo varias cousiñas. Estas cartas son super bonitas, xa me dirás, a verdade que de todas as que tiven na miña vida, encantanme. Son super evocadoras, teñen mensaxes, pero tamén imágenes como que poden ser interpretadas de moitas maneiras. Entón, chafardea por aí e busca con que cartas e por qué justifique su respuesta. Con cales describirías este disco, o meu proxecto? Tes por aí cantas queiras. Bueno, vou afastar así unhas cantas. Sí.
Cantas queres que saque? Amiga eres ti en este caso. Molaba coller chamadas en directo ahora. Chamadas. Sí, en plan, ¿quieren hacer sus preguntas? Respondemos sobre relaciones, Sacamos salud. el tarot, ¿no? Molaría moitísimo. Bueno, os aquí presentes. Pues mira, creo que... Si queren facer unha pregunta ao oráculo, estades a tempo, pensadia e traédela nun papel. Vale. Que enseñamos as cartas a cámara. Enseñamos as cartas. Vale. Mira, a ver, collín así rapidamente, como que me chamou a atención. Juega, Que guai. non? Porque estás, agora vexote nese punto... Igual non iniciaches así o proxecto, porque iniciáchelo con moitos medos e nun estado diferente, pero agora estás aí totalmente, o sea, agora estás xogando. Esta sería xoga, e para vir aquí ao xoga fixo falta a transformación. Hubo unha transformación brutal dende que te conocín, dende esa primeira sesión, na que ademais, a segunda sesión, que foi presencial, recordo, que me cantaches, dixenche trae a guitarra e cantáchesme unha canción xa do disco, non? Canteche faros. Sí. E xa falabas deste concepto de salvaxe. Hai algo salvaxe en min que quero sacar e que quero mostrar. E a transformación é brutal, non? Sí, o disco está como supermarcado por esa energía de transformación todo o rato. E claro, nun momento do inicio, aquela ti que non realmente non se vía capaz, e a vez sí, por eso fixeches, non? De soster todo este proxecto tan largo, porque foi longo, son moitos anos, claro. Tivo que decir sí. Tivo que decir un sí enorme cada día. Sí, sí. Unha voluntade tremenda. E eu sola, porque agora empezas a compartilo con xente, pero foron tantos anos de contigo misma que o día que non o ves claro non curras e ese día convirtese nun mes e moitas cousas, sí. Claro, non e sin notas... pedir axuda tamén, que é outra cousa que nunca volvería a facer, sabes? Claro, hai moitas cousas que non volvería a facer, pero... Bueno, pero fixéchelas e gracias a pasar por Sí, aí. sí, sí, sí. Agora eres quen eres. E puxen, non sei por que saquei esta, pero... xa está ocorrendo. Lemuria. Crear o ceo aquí na Terra, non? Ai, que guai. É un pouco como deixar de vivir nos soños, que unha parte moi común na xente creativa e nos artistas, non? Que eu recordo dende nena, vivir nos soños. Eu 100%. Tiña unha vida no corpo, indo á escola e volvendo a casa e facendo as actividades, e tiña outra vida que estaba nos meus soños e que convivía comigo. E entón o aprendizaxe, quizás que vexo desta carta e que vexo en ti e que tamén recoñezo en min, é deixar de vivir nos soños e vivir a través dos soños. Sí, baixandos. Baixalos a terra. ¿No? Tía, pois mira, de eso non tomar a consciencia. Buah, que boa. Cando che pedira a sesión, cando fixamos ese proceso, unha das cousas que sentía, acórdome, que fuerte, era que vivía a vida ao 20% do que podía dar. En parte, porque soñaba moito, tiña ideas increíbles, pero non estaba na acción de leválas a cabo. E se algo empeza a destacar na miña vida é que desde que me levanto, entusiasmada, estou todo o rato realizando. Son unha facedora con tranquilidade e sin estrés ningún, sabes? Pero, pois chámame a atención e xa sin saber si me vai a levar a algo, si non, si... Isto tamén o sinto en min, sí. E é guai. Pois Xardín de Xirasois, pois empezo este proxecto. Pois fajo un podcast. Pois non sei que, pois preparo un taller de non sei canto. Vai salir? Non sei, me dá igual, ahora náceme. Vale, pois iría proponme non sei que, pois a tope, sí, vale. De baixar a terra. De baixar a terra e facelo real. De facelo. Sí. Que ti estás moitísimo en iso agora. Más que min. E sempre... Non sei se máis, pero sí me sinto así tamén. Síntote como que dilo e aos 15 minutos xa me mandaches un mensaje, ¿no? Tía, sería bonito tal, pareceche bonito? Vale, listo, xa o fixeches. Pero isto apréndese... Sin postergar, e é guai, tía. Isto apréndese día a día, gotiña a gotiña. Claro, sí, sí.
teño, que esta me vindo agora, non? Pero teño na casa un boteciño cas sementes cas pepitas dos dátiles. Porque descubrín que os dátiles podense, con el moendo, podese facer café, que está boísimo. Como café das semillas dos dátiles. Sí, igual que cos granos de café, Ah, que bo. pois moes as semillas dos dátiles. Ah, vale. Entón, cada vez que como un dátil, teño que guardar Sí, a pepita. a pepita, e a veces como un dátil en calquer lugar porque o levo e gardo a pepita para metelo aí. E parece unha chorrada, non? Pero isto podelo levar a calquer cousa na túa vida, que semente a semente, cousiña a cousiña, non? Peciña a peciña, pasiño a pasiño, construes. Pero tes que construir, non tes que postergar. E isto é algo que se aprende, sí. E tamén moi importante para os artistas, que tendemos a vivir a ter ideas increíbles e a moitas veces a fojar en tantas ideas que temos. Sí, non, claro, é facer, pero non todo hai que facelo Claro, ao claro. mesmo tempo, Sí, sí. sino seleccionar o que é importante. Sí, tamén aprender a sentirte saciado, que eu tamén antes tiña como a sensación continua de que non estaba facendo o suficiente e estaba facendo máis que todas as generacións anteriores xuntas ao mesmo tempo. O sea, era a persona máis multidisciplinar do mundo. Claro, o tema é para qué. Sí, sí. Non olvidar do para qué o fago, non? Porque non se trata ao final de ser un escravo do que fas. Non se trata solo de materializar porque sí, porque teño unha idea e a creo, senón para qué. É importante na miña vida? Sí, entón a fago. Pero non é importante, ou podo facela máis adiante? Pois a axenda ou a solto directamente e virá noutro momento, non? Para qué? Para ter equilibrio. Como podo con todo eso que quero materializar na miña vida? Como podo manter un equilibrio, unha vida equilibrada? O que me preguntabas antes. Pódese vivir equilibradamente da arte ou de calquer cousa? Sí. Pódese vivir así materializando tamén? Sí. Pero hai que gañar, no que sí que creo que hai que gañar rapidez é na capacidade de observar que é o importante. E eso que é importante para ti, lévalo a cabo, non postergalo. E eso que é importante vai mudando. Vai mudando contigo. Sí, sí. Sí. Total. Vale. Más meiguerío, estás? Pa máis Veña. meiguerío. Que carta crees que me fai falta ter máis presente en este momento da miña vida? Pero mira, vamos facer unha cousa. Queres facer unha tirada? Has deixado que a vida decida. Claro. Si non, despois saco eu unha. Estaba pensando. Pero é chulo do xogo. Que, no. sí. Despois, si non, elixo unha eu, vale? Vale. Conscientemente. Mensaje de la vida. pero- La vida dice Vamos a ver. que teño que ter presente. A ver, Marian. Pero que te saqué un montón de cartas. Pois sí. Non sei se vin baraxa tan... Son todas bastante grandes, as de oráculo e así. Esta é grande. Bueno, hai algunhas máis pequenas, sí, pero esta é grande. Bueno. A ver que carta sae que te poida axudar agora. Que pon. El despertar. Una nueva forma de ser, pero aquí ven unha palabra importante que trae a carta, integración. Como ves que pode significar para ti nesta etapa da túa vida integrar? Que podes integrar para facer un peche de proceso e seguir a partir de aquí? Eso sí é interesante, non? A integración. Que podo integrar en este momento? Realmente o podcast mismo está sendo un proceso de integración de todo vivido. E un peche necesario tamén porque isto todo estendeuse durante moitos anos e xa non sinto tampouco alargalo máis. Que isto? O sea, o disco. O disco. Sí, e todo o que conleva, non? Entón, sei que o peche tampouco vai a ser pasado mañán, que igual hasta que sala ou que sexa, forma parte dese peche, non? Xa. Sacalo a luz de todo e tal e cual. Pero sí, non sei. Estou pechando moitas etapas miñas. Probablemente en un punto toda a miña vida hasta agora. Porque a nena que soñou obligoume un pouco a vir hasta aquí. Que sintes que integraches? Ou que estás integrando?
bueno, ao largo Unha cousa. do camiño integrei unha barbaridade de cousas. Pero Sí, unha sí. relevante a que te poidas ir hoxe tamén. Que sei quen son, home, como base de todo. Que descubrín quen son en este camiño. Que parecía que empezaba coa excusa dun soño, pero que en realidad me levou a min. Sí. E quen son eu máis alá incluso deste soño. Que eu era moi dependente emocionalmente dos logros profesionales, de todo isto, ¿no? Por primeira vez na miña vida non dependo da música, que para min isto antes era imposible decir isto, eh? O sea, a música estaba por encima de calquer cousa. E non fai tanto tempo, en plan, cando conocín a Borja, acórdame ter estas conversacións con él e dicir, a min a música, o sea, sempre estará por encima de calquer persona, de calquer, sabes? Quizáis non era a música, sino o que evocaba de ti. 100%. A música. 100%. 100%. Quizáis é iso que tes integrado ahora na túa vida, non? Sí. Que che daba a música? A que parte de ti daba luz? A música dábame unha oportunidade de comunicación conmigo, 100%. De liberación dos estados mentales e emocionales que me perturbaban. Creo que aos artistas igual nos pasa un pouco isto. Sí, creo tamén. ¿No? O sea, digo sobre todo pensando ao principio, en ese primeiro impulso de que necesitas, ou eu é como necesito a arte. Sí, penso que as artistas en xeral comezamos así, non como recurso para equilibrarnos. Exacto, vale, genial. E vese nos nenos, nas nenas tamén. Genial. É como unha forma de De buscar o homeostasis equilibrio. total. Sí, sí, totalmente. Porque a arte libera, a arte transforma, e entón todo eso nun proceso emocional é necesario, e a arte é un recurso. Transforma e libera. Tía, total. A veces ráyome, porque eu antes cantaba 24 horas todos os días. E nesta época da miña vida non canto. Tanto. Nin por asomo, non? E a veces sí que digo, canta máis. Non te olvides como desa parte de ti, non? Desa Non ferramenta. creo que te esquezas. Claro, Non pero creo. que pasa? É que estou ben. Tampouco... Isto soe pasar tamén. Sí? É curioso isto. Mira, isto non nos falara con nadie. Porque tes outros recursos. É dicir, agora cantas A través dos cando... que me encontro, claro. Agora cantas igual non para liberarte, Sí, igual sí. non para transformar unha emoción, non para sanarte, sino cantas porque o teu corpo nese momento sinte cantar. E tes outros recursos para transformar, para liberar, e non empregas a arte. Tal cual. De alguna forma non a escravizas tampouco, e ti non te volves escrava da arte para sentirte ben. Totalmente. E o vínculo é máis sano con ela, non? Totalmente, tío. Entón deberías cantar máis? Non. Canta o que precises cantar. Que heavy eso. Pois este disco foi concebido como necesidade de homeostasis. En realidad, este disco foi todo un camiño de salvarme a través das cancións e das creacións e de estar aí. Sí, totalmente. Sinto que isto se pecha. E se agora miras cara atrás, por que salvaxe? Por que salvaxe? Creo que o falei antes no podcast con Sí? Fauce. Bueno, sí. pues igual. Sí, creo que falei antes con Fauce, porque falamos como da creación da realidade no momento no que as dúas nos enteramos que éramos creadoras da nosa realidade. Porque coincidimos aí, e aí a nosa amistade empezou a facerse forte porque empezamos a acompañarnos no proceso, ¿no? Empezamos a acompañarnos no proceso de soñar, porque veu todo unido, e de ver como manifestamos e creamos a nosa realidade. E aí foi cando apareceu ese meu alter ego, que eu chamei Marian Salvaxe, sí, e falamos sobre iso. De como eu soñaba con un punto B, que é moi interesante isto. Como eu soñaba con un punto B e empecé a comunicarme con el.
Entón eu empecé a comunicar ca Marián de hoxe. Fai 5 anos. Entón eu soñaba coa Marián de hoxe. A min isto Sí, parecía estabas abrindo a imposible. posibilidade. A min isto parecíame super imposible. En ese momento. Claro, eu soñaba cunha Marián que a súa vida normal era, agora pola mañán vou a Estudios Mans gravar un podcast e pola tarde teño que revisar o videoclip e, claro, a mí en ese momento parecíame Disneylandia, o sea, dijo, unha flipadura de olla que flipas e algo que anhelaba moito, ¿no? Algo que vexo, por exemplo, eu dende fora Sí. e vendo todo o teu proceso, que sí que integraches Sí. ver o imposible non como un límite, sino como un reto, non? Sí. Eso é imposible, pero só é un reto, eso é imposible. Non é un no, non é un límite. Pois sí, total, tía. Sí, integrei, sí. Moita, sí, 100%. E entón a esa Marián do futuro chameille Marián Salvaxe. Sí, salvaxe ten que ver tamén un pouco con ca rebeldía, non? Rebeldía. Co rebelarse co... Autenticidade, Rebelarse co que se despeinada. pode, Sí. ou non se pode, co que se debería ou non debería, non? E Esencia, buscar a pero tua sin forma. domesticar, ¿no? Como, sí. Era como, pero porque era, a través da creación, ese meu viaxe constante adentro. A encontrarme, a confiar, a escoitarme. E así, falando con ela, iba lle preguntando tomo esta decisión ou non la tomo? Porque me apetece, pero me dá medo. Bueno, estabas falando contigo. Claro, vaime levar aí? Ti que decisión tomaches? Lle preguntaba. Para estar onde estás. Pois eu, claro, a vida, se preguntas, responde. Pois eu tomaría esa, 100%. Xa, pero non teño os cartos. O primeiro paso podelo dar, que é chamar por teléfono, ou quedar para un café, ou... Sí, o ser humano ten unha capacidade moi fermosa que é de empregar a imaginación para vivir ben realmente, para construir a vida que un quere, non? E a veces afastamos ou deixamos a imaginación solo para un plano moi limitado, creativo, e realmente a imaginación é como un superpoder para crear a vida. Todo o que podo chegar a imaginar, podo facelo real. É un superpoder literal, esa é a palabra. O sea, é un superpoder literal. O sea, que deberíamos estar usando. En realidad é unha pasada. Sí, sí. Podemos construir universos, vislumbrar universos antes de que sucedan e despois ir encontrando a forma de baixar eso a terra. Pero realmente somos creadores, somos artistas. E estamos imaginando naturales. 24 horas, Sí. consciente ou inconscientemente. Non? Eu imagino que vai pasar antes De de vir chegar aquí e podo imaginar inconscientemente e entón a imaginación crease a través dos meus medos, o millor, ou podo imaginar conscientemente que me gustaría que pasara ali. Intencionalmente. E iso cambia totalmente a miña predisposición a que pase unha cousa ou outra. Entón, a imaginación tamén é unha capacidade que afecta a expresión da vida e a como se vai creando a vida. Vou beber. Bebe. A mí tamén me fai falta. Babeime. Buah. Pensei hoxe todo o día en plan, que raro que non me babei, que a veces como dos nervios do momento meto a botella por un ollo en vez de o vaso pola boca, sabes? Dijo, buah, non me babei en toda a grabación dos podcasts. Último episodio. Que boa. Sintes algunha pregunta que che gustaría facerlle á vida en este momento? Unha pregunta que me gustaría facerlle a vida. Para quen é a pregunta? Para ti. Ou para algo que te importe. E non teño solo cartas. Teño tamén unha bola de meiga. Esto sí que non sei como funciona. Isto é un pouco máis de bazar. Entón,
Faime gracia porque ti vesme como unha meiga total. Truxeches todos os aparatos para min. No, a verdade é que é unha parte de min que tiña que traer en algún momento e podía haberla traído con Fouce ou así. Pero a verdade é que trouxen os cachivaches así contigo, sí. Non En sabería señal que, de respeto que e reverencia. non teño unha sensación de necesitar preguntar algo concreto. Vale. Quizáis porque estou nun momento no que todo o que teña que vir está Ben ben. lido, sí. Está ben, non? Non teño unha necesidade de tampouco de adiantarme a saber, nin... No, creo que vou a deixar a vida tranquila sin pregunta. Que vai. Si che parece. Hombre, claro. Ti tes algunha pregunta á vida? Non, xa me vou co mensaje de que integre, de que viva este proceso de integración que xa o estaba facendo con moito cariño. Así que nada, aquí estou recollendo cachos de min, de todo vivido, encantadísimo. Sí. Sí. Pois, vale. Teño por aquí. Bueno, cada episodio nace de unha área do disco, ¿no? E a cada un de vos pois trouxen realmente pola relación con esa área. Sí, Fouce pola transformación e o cambio, que é unha amistad que se forjou como nesos momentos para as dúas. Borja polas relacións, porque é a miña parexa actual, no? Guadi Galego no proceso da resignificación de que significa ser muller como proceso interno e que significa ser muller na arte para cada unha, que respostas estamos encontrando. E si hubo un proceso con ter que resignificar que era ser muller, no? Que para min houbo e vese plasmado no disco. E Iago Pico que ven na área da morte, que veremos que sale de aí, porque ainda teño que gravar mañán, que foi unha área que a min me marcou moito e en algún sentido, pues vai, igual ele está nun proceso de morte, renacimiento. Pode ser. Así E ti que... tamén, non? Sí. Cada transformación ten unha morte. Sí. E a área pola que foches invitada é a luz, a esencia, que é un pouco do que vimos falando, non? Pero tamén o talento, todo eso que nos fai únicos, todo eso que brilla en nós, todo eso que inspira aos demais, todo eso que podemos aportar. Falaba con Fouce no episodio de Martha Graham, que creo que é unha coreógrafa así... Sí, brutal. Foi a pregunta que nos surgeu. Foi a que inventou o método Graham de suelo. Sí. Vale. Que xusto falando decimos, será ela do método Graham? Bueno, tiñamos unha profe de conte que sempre era Graham al suelo. Como levantarse del suelo. Bueno, pois ela ten unha frase que fijo que xa escoitaches. Bueno, é un mini texto. Pero resumido nunha frase viría a ser algo así como que todos traemos como unha expresión auténtica. Que ou a deixamos salir, a levamos a cabo, ou cando morremos, vaise con nós. E como exercicio desa responsabilidade tamén se leva adiante este traballo, sabes? E esta área fala un pouco deso, de esa parte de nós, esa parte única, non? Porque no fondo sinto que todos somos esa mesma cousa, pero a expresión é tan única desa mesma cousa e tan diversa e nunca se repite. E eso é como unha maravilla, non? Que bonita esta selva. Sí. É un pouco como a huella dactilar, non? Pensar que non hai unha que se repite. Ou o ollo, non hai moitas partes do corpo que son diferentes en cada persoa. E sí, cada persoa... Creo que o mensaxe é o mesmo. Eu penso como a ti. O mensaxe de todos é o mesmo, pero a expresión desa mensaxe é única. Sí. Creo que realmente o proceso de descubrimento vai cara aí. Cando penso quen son, que quero facer ca miña vida,
Son todas as preguntas que quero estudiar, onde quero vivir. Todo ten que ver ca resposta a atopar esa mensaxe que me fai única. E a través da búsqueda desa mensaxe vou pechando, vou sanando, pero creo que a búsqueda é esa, que necesito eu expresar. Eu desarrollome como profe de canto tamén. E a veces traballamos 2 mantras moito en clase, porque dáse a generalización de que a xente que nos nace cantar temos unha movidita aquí, no? Con expresar algo que está reprimido. E unha falta de confianza moi grande en levar ese mensaje para fora. E solemos repetir moito nas clases, confío na miña voz, o que teño para decir é moi importante. O sea, como este mensaje ten que ser trasladado. Porque a través de trasladar este mensaje eu me encontro, os demais se encontran X, sí? Pero, sí. É un pouco o que chamamos hoxe o propósito, non? Que é unha palabra agora que está como moi De moda. de moda, o propósito e encontrar o propósito. Pero penso que non é unha cousa, o sea, No. esa expresión de min que é única exprésase en calquer momento do día e en calquer situación, con algo que teño que decir, ca maneira que teño de comer, cas relacións que teño, e tamén se expresa no que creo, no traballo, pero a veces confundímonos e creemos que é unha cousa. Sí, o A laboral. búsqueda, Sí. o laboral e a búsqueda desa cousa e ese proxecto grande, Sí. porque seguimos vinculando co éxito, non? Sí, foi algo que redefinín tamén contigo. Pero realmente é chegar a poder expresarte día a día a través de quen eres. Esa é a búsqueda. Sentir que estás sendo coherente con quen eres todo o tempo. E iso ao final é equilibrio. E é saúde. Sí. Para min propósito a día de hoxe é dar o mellor de min en cada instante e poñer amor en todo. Poñer amor en todo por igual, que era algo que antes non facía, porque tiña o propósito tamén, que isto é algo no que pecamos moitos. Claro, como poño o propósito solo nunha cousa, calquer sacrificio é necesario do resto de cousas, por eso, non? Entón, non cuido como, pero que máis dá, porque eu estou aquí traballando para sacar este proxecto da hostia adiante. As relacións que teño están deterioradas e non lles estou poñendo atención, e incluso non lles estou dando o valor que teñen, ou poñendo todo ao mesmo nivel. Eso é algo que tamén integrei en este tempo, ser quen, e que antes para nada. Poñer que todo ten exactamente a mesma importancia. Todo, calquer cousa. A miña relación ca miña parexa é igual de importante que a miña relación co diñeiro, que a miña relación cos espacios nos que me alimento. Claro, ao final é un espello cara fora de sentirte ben contigo, de estar equilibrada contigo, de ti ser importante para ti. E iso reflexase fora en cada área, non? Poñer amoriño. Pois sí, en esta área están incluídas, creo que a área con máis cancións. Sí, 1, 2, 3, 4, 5. Normalmente teñen 4 ou 3 incluso. Son Te quedaste gañadora. aí con unha de máis. Todas as áreas están encabezadas como por un interludio, que non é unha canción, é como unha pista que lle dá contexto a todo o que vai a vir despois, porque como son 5 diferentes, para cambiar de mood, pois hai sempre como un interludio, non? Neste caso, o interludio é un audio de miña nai dicindo unha frase que me encanta, que eu tamén me inventei esa frase nunha sesión acompañando a alguén coa voz e tal, e estuvo cantando a unha persoa, non? Porque sentía, pois probemos a cantar isto en bucle, a ver que pasa. Estou debuxando un camiño de volta a min, como hasta que cale o mensaje. Porque a veces cantar certas frases hasta que cale o mensaje. Sí, como un mantra. Claro. E cada vez ten máis sentido o que estás cantando. E cada vez entendes algo máis, non? Como un segundo plano. Hostia, empeza a vir un significado.
estou debuxando un camiño de volta a min. É curioso, porque, perdona, Sí, dime. por exemplo, cas emocións, non? Estou triste, e se a repites, e estou triste, e estou triste, e estou triste, e estou triste, estou triste, estou triste, estou triste. Vaise transformando a medida que se repite como un mantra, hasta que deixas de estar triste, algo se transformou, e un pouco parecido, non? Como que empezas incluso a preguntarte, ¿no? O tono ao principio é como, estou triste. Estou triste? No, empeza a ver como na vez número 57 que tú repites. Estou triste. Pero hai algo que cala Claro, nese sí, proceso, sí. como estás dicindo Sí. ti, non? Pois sí. Pois sí, sale un audio de mamá susurrando baixiño. Que lindo. Bueno, eu vou animando a xente aí, psicomágicamente. Cousas que veixo interesantes, e se din que sí, e se suman, e que podan ser contributivas para elas, vas deixando, non? Aí semillas, que eu sinto semillas. E esa foi unha delas, e non sei, é guai. O disco empeza con Abuela, que é súa nai, e acaba con un susurro seu. Así que bonito, empeza o disco con Abuela cantando sobre as alas. Oh, si me dieras alas para poder volar y estar junto a las tuyas, qué Cantando dulce a túa van a avoa. estar. Miña abuela cantando e a Virgen. Si, recordo escoitala. Pero é bonito o mensaje da copla esa e tal, que podes como extrapolar a calquer cousa, non? E termina mamá, bueno, parecíame un peche guai, aparte como das dúas persoas das que heredo esa ansia de dedicarme a isto. E era como incluílas, non? Sí, é guai eso. Despois está Faros, que foi a canción que lle cantei a Borja para enamoralo na nosa primeira cita. E a canción que me cantaches a E mí. a que te cantei a ti para enamorarte tamén, porque é a que uso. Recordo así. Sí, sí, sí. Faros é unha canción maravillosa que moi escribín bonita. de chiripa absoluta. Así Non é chiripa, non é nada. Bueno, pero de verdad Estabas foi conectada. un xogo total, non lle estaba dando ningunha importancia en ese momento. Nin siquera, moitas veces pásame ao ir a escribir unha canción que sinto como, non sei describilo, non é moi abstracto, pero sinto como un chamado. Hai algo aí. Entón vou xa, porque sei como que algo vai nacer. Si estás enchufada. E entón aí estou e escribo inteira, normalmente como de principio a fin, e acabouse. O sea, eso de ir aos poucos e tal, bueno, co tempo experimentei crear desde moitos lados, pero é verdad que este disco surgeu bastante así, non? Pero con Faros nin siquera, estaba como xogando, tal, e escribina e non lle dei importancia ninguna, quedou aí, porque moitas veces tamén escribes e dis, guau, que pasa? Idealizas a canción. Que pasada isto que acaba de salir. Hostia, como puden acabar de escribir isto? Menuda chuladísima. Pero con Faros é como... Co ukelele xojando. Un ukelele que lle xojete, aí quedou. Outro día estaba nun círculo de mulleres no que ti tamén estiveches. Falamos Fauce e eu de eso. Sí, o telar. Como unha experiencia de que... Ti contarasme, non? Que estiveras tamén. Pois as chicas do telar, dese círculo de mulleres, digo, hoxe compuxen esta cousa. Entón toco así, e aí foi cando todas me dixeron, tía, bueno, Fauce chorando moitísimo e tal. Porque todo isto saleu o de ser faro, porque Fauce sempre me di, as persoas son faros. Tía, eres un puto faro, non? Era como unha frase moi súa. E de aí viña un pouco todo. E ela así que... E a canción empezou a calar e todas me dixeron, tía, Dios, qué bonita, é preciosa, tal. E aí empecé a decir, pois sí, que bonita. Pois sí que é, super bonita. E en realidad é unha das cancións que máis cantei desde esa. A máis sencilla de todos. E tiñanse que traer a ti o podcast porque ti eres unha das persoas faro na miña vida. E lévalo sendo desde fai uns anos. Moi fuerte. O sea, moi fuerte. Gracias. Moi fuerte, tía. E é moi bonito. E honro moito. Un faro é unha inspiración, non? Sí, honro moito. E esas persoas que che alumbran o camiño cando ti non o ves. Porque elas sí que o están vendo. E dinche, mira aquí. Eu estou vendo isto. Ti eres capaz de mirar aquí? A ver, mira aquí.
E persoas que están en un punto no que che dan o exemplo de que é posible certas cousas. Pois eso, vivir, para min fostes todo este tempo exemplo e siga sendo a un nivel de profundidade moi grande, porque xa non estou falando siquiera a un plano, sí, ha conseguido lo que quiero, ¿no? Ese sería un plano. Esa persona ha conseguido las cosas que me gustan, que crack. Bueno, maravilloso. Pero xa é máis profundo. Jolín, esta persona está enraizada e vivindo a vida desde un sitio tan bonito, tan libre, tan real, síntese tan real, que asusta tamén en algunhas cousas. Porque é un reto. Hai que soltar moitas cousas, non? Para estar aí. Entón, gracias por ser fan, tío. Xa sei que te sale natural. Supoño que... Pero é bonito ver que todo o que vivistes sirve. Agradezco moito que... Porque ti tamén as pasastes difíciles, sí, como claro, todos. Claro que sí. Pero penso que eso que se ve como faro é unha búsqueda interna de ser honesta contigo e selo. Ser honesta todo o tempo e selo en todas as áreas da túa vida, non? E permitirte a transformación constante. Isto agora xa non é e é outra cousa, non? E se ten que transformar. Ou como isto que vivo pódese transformar. E ver todo como un aprendizaxe. Todo, ata o que parece negativo. Aí quizás te convirtes en faro sin querer. No, sí, sí, totalmente. Sin querer. Totalmente. Gracias. Pero é guai. Eu fai pouco tamén, creo que compartía en Insta ou non sei onde foi. Que últimamente, cando teño un reto na vida, xa hai unha parte de min que sinte, guau, cando supere isto, porque xa sei que vou a superar, vai a ser de tanta contribución. O sea, xa penso incluso, sabes? E é un motor tamén de cambio para min eso agora. Porque sei que por eso pasamos todos. Sí. Claro, quizáis a min o que... Si eu teño que buscar un faro. O que me levou aí é o meu fillo. Que guai. A búsqueda constante de ser honesta conmigo para que él poida verse reflexado Ter un exemplo, sí. e ser honesto con él. Sí, dende logo, foi él. Que guai. Te queremos, John. Disfrazado de que era? Del juego del calamar. Disfrazado do que queira. Que guai. Despois está Se ninguén me escoitase, que é unha canción que non saleu agora en febreiro que estamos gravando isto, non sei se cando sale o podcast estará fora. Que é unha canción que me flipa, a verdad. Unha canción moi fermosa. Verdad, tía? Sí. Esa canción é maravillosa. Sí, ten algo especial. Métese dentro a escoitala. É guai. E é unha canción que che contaba outro día que surgeu, en realidad, non conscientemente, ¿no? Pero a semilla foi despois dunha sesión contigo. Na que eu creo que xa non me acordaba moi ben que para que cantaba, para que facía todo isto. Sí, recordo as etapas. Recordo as etapas todas, non? A ilusión do principio e o sí e ese vir con son unha muller salvaxe e agora vamos a por eso, non? Acompáñame a... Non sei por que canto. Que é necesario pasar por aí. É moi necesario, non? E atopar por que cantas verdadeiramente. Pero claro, nese atopar por que cantas tes que soltar o por que pensabas que cantabas. E hai un limbo no que non sabes. Sí, hai unha pérdida de sentido. Sí. Sí, exacto. Sí, e logo te das conta de que o sentido realmente, claro, o que perdeches, o que soltaches son os sentidos que lle dabas a través de outros. E o que aparece é o sentido que ti lle das. Entón, cal é o sentido de que eu cante? Cal é o sentido que eu lle quero dar? Porque é algo que ti lle das. E cando atopaches, aí empezouse a mover todo. Sí, máis sólido. Sí. E non tan sufrido. Pois sí. Pois esta canción basicamente empeza así, non? Se ninguén me escoitase, cantaría. Pero como fe junta.
Porque ti preguntástesme en esa sesión. Sí. Sí, si foras unha vagabunda. Si fueras unha Si estuveras vagabunda, vivindo na calle. nadie te e mira, nadie... non foras a gravar un disco. Sí, nadie quere Cantarías. saber de ti. Qué fuerte, tío. Pois que lindo que salira ese tema. E é unha pregunta interesante para que se faja todo o mundo que crea arte. Que se dea como oportunidade de preguntarse pa que carallo está facendo a persoa? Sí, sea arte ou calquer ¿Qué cousa, haces? Pa que lo haces? Porque igual tamén descubres aí motivos corruptos polos cales o estás facendo. E dis, hostia, algo que era tan natural e genuíno en min e tan sagrado. Eu tiña a sensación moitas veces de que o prostituímos 1000 veces. Como medio para conseguir sensacións, cousas, sí, ideas, non? Sí, vacíos internos. Vacíos internos, sí. Claro, pero nese proceso hai un espazo no que tes que atoparte contigo e solucionar e encher esos vacíos que o mellor estás enchendo a través da arte, para que a arte ocupe o seu lugar. E aí tamén a enerxía que ti tes para desenvolverte na arte cambia, muda, porque desplégase unha enerxía tremenda cando tes un sentido posto por ti para eso que fas. Si non eres antes como unha escrava, non? De eso que estás facendo, para sentirte ben, para gustar, para o que sexa. Para un millón de cousas. Sí. Despois para manterte financieramente aínda por encima. Se non che chegaba. É Sí. que... E volves unha escravitude. Sí, sí. Literal. Despois está Born to Shine, que realmente é como a última canción do disco oficial. Pero foi a primeira, Pero non? foi a primeira. Born to Shine é maravillosa tamén. Outra canción que me sirveu a min de faro. As cancións a veces vanme de faro moito. Sí. E sacalas adiante volvese importante co paso do tempo. Dixo, menos mal que o saquei. Porque cada vez que as coito recórdome certas cousas, non? O verán do COVID, nunca contesto, creo. O verán do COVID, bueno, meu pai enfermou, tiña unhas circunstancias persoais que bastante duras, e noutro momento e con outras ferramentas, non, para gestionar todo. E eu estaba xusto empezando a dedicarme á música. Os meses antes do COVID, fora cando decidira deixalo todo para empezar coa música. Panorama increíble. Todo foi perfecto, en realidad non o vivín desde o drama nada. Bueno, pero foi un salto grande. Sí, foi un saltísimo. Un saltísimo. Unha No, o decisión salto moi sí, o importante. salto sí que o vivín desde o drama. Sí, unha decisión moi importante Super para desde ti. o drama, desde o momento. Bueno, por cousas, ese verán, claro, eu viña como, tomei a decisión e puxen máis pilas ao 300% para profesionalizarme, para facer todo, para poñerme ao día, o que eu supoñía que era estar ao día, á altura, bla, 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 bla. Ben o COVID, xa un parón grande, circunstancias personales moi adversas e moi duras que ter que enfrentar. Entón, de repente, sentín que era todo o contrario, que tiña que parar, porque agora eu xa non estaba no momento de eso. Tiña que reconfigurarme. Entón, viña traballando os veráns da música, tiña varios grupos e tal, e ese verán deixei todo. Dixen, non quero tocar. E púxeme a limpiar habitacións de hotel. O sea, random total. Pero sí, necesitaba facer algo que non me implicara pensar nada e que non tuvera nada que ver coa música nese momento. Cousa que fixo que salvaguardara a música para cando me nasera. E... Bueno, e simbólicamente limpiar parece unha tontería e dirás ti que non ten nada que Pero ver. estaba limpando, non todo. De alguna forma, sí, non? hai moitas cousas que mira poderías que hai traballo, facer. si doume Hai por aí. moitas cousas que poderías facer. Que movida, tío. Sí, eu, por exemplo, un hábito que teño todas as mañáns é barrer o chan da casa. E é un hábito que sei que é interno tamén para min, non? Que nese silencio que estou barrendo o chan, tamén porque teño unha cadela que solta un montón de pelo, pero É verdad. pero nese momento que xa collín como hábito barrer o chan, realmente é un momento de introspección que pola mañán a primeira hora de limpieza, de que non necesito e que podo barrer tamén, non? Entón ti paraches todo e precisabas limpiar cousas. Pois sí, tío. Pois aí estaba limpando en época de COVID. Habitacións románticas de hotel con jacuzzi. Pero foi limpiando que, claro,
cando fas este tipo de actividades, cociñar, limpiar, conducir, en segundo plano, estás como en dous sitios. Na acción que estás facendo que é moi rutinaria e non require a túa atención, e en outras cousas. E unha das cousas que suelen pasar é que cantas, ou que, non? E ti cantabas. Claro. E eu, de repente, empecé a tararear isto, o estribillo de Born to Shine. I was born to shine. Parece un musical, ¿no? O comienzo de musical. Ella limpiaba e de repente soñó que iba a brillar. Pero é verdad, veume eso. De feito, veume como ao principio da jornada, eu non tiña un móvil nin nada comigo, e estuve tarareándoa sin parar para que non se me olvidara, porque aí sí é como que eu reconozo cando de algo se vai poder tirar máis do fío, ¿no? E iso sentíase verdadeiro. E non tiña nin donde apuntalo, nin donde tararealo, nin unha nota de voz que facer. Entón estuve ca miña compañera de traballo, en plan, intentando non interactuar moito para que non se me fora e tarareando un bucle. E Born to Shine foi a primeira canción que compuxen desde a voz. Que é algo que quero volver a facer. Porque creo que o máis genuíno sale así. Bueno, a ver, pero entendámonos. Porque é como que ven sin límites. E a música está na cabeza tamén. E despois vais á la terra. Foi unha canción que construín desde a imaginación, desde a voz. E despois busquei no piano, que era o que estaba cantando. Incluso a liña de baixo, que eu non sabía tocala. E fun nota a nota. Tía, pero saleu un tema increíble que se escapaba das miñas posibilidades musicales nese momento. É algo que me encantou. Entón surgeu a posibilidade de gravala con uns chicos con Calle Sonora que facían eses vídeos en directo e tal. Para min ese momento era inalcanzable. Isto é outra. Díxenlles que sí a Calle Sonora sin ter ningún tema. E polo medio apareceu Born to Shine. E en 15 días escribina, chamei aos músicos. Que tamén foi bonito eso, porque eran músicos que eu admiraba, en ese momento proyectadísima, aparte, de que eran xente, para min, inalcanzable, ¿no? Pero fixe un exercicio de chamalos e de preguntarles se querían vir a participar de eso. E todos dixeron que sí. Era un pouco que falábamos antes de sentir a chamada, non? Sí. E seguila. Sí. E foi literal, toda a construcción. Cando aí non deixas que a mente interrumpa, non teño nada preparado, non estou a altura, non sei, un montón de cousas que que virar a podrías tocar, sí, yo que sé. seguir eso que sintes, inda que parezca un imposible, para que se convirta nunha posibilidade. E crear en base a iso. Sí. Que bo. Pois foi todo guai, douse todo perfecto, máis alá que perfecto e tal. Publiquei esta canción e eso era 2020, claro, hasta 2025 son 5 anos. E en eses 3-4 anos que estuve sin entrar ao estudio de grabación, esa canción sempre era un faro. Era como, acórdate desta Marian primigenia que estaba aí, que non se enteraba da patata, e fixo esta cousa increíble para o momento no que ela estaba. Era un ancla de recordatorio Claro, para ti. 100%, tío. E é como, alégrome tanto de habelo feito. E estuve sempre que a escoitaba, era como un vale, acórdome de todo. Vale, sempre que me perdía, poñíame, vale. E seguía, e seguía. E para o disco fixamos, tiñamos como unha versión así solemne da canción, que é super bonita, gravada, e para o disco fixamos unha versión funky, nada que ver, pero xa máis como celebración, como peche e así. E sí, é guai. E por ultimísimo, hai outro interludio, hai unha nota de voz, sin acabar. Túa. Miña, de eu tarareando en casa. A que chamei Boa Ceibe, porque eu tarareo iso un momento do audio. Boa lonxe, boa Ceibe. Que mola tamén para acabar o disco. E sí, tamén, por eso de por que non. Si aí a miña voz sona máis eu que nunca, porque estaba eu na casa comigo sin pensar en nada. Ao final é un disco super producido, o sea, super elaborado, super transformado, a voz, todo, ¿no? Todo está pasado por moitos procesamientos. E poder incluir un trozo de eu 100% co audio do móvil, sin tocar nada. Tarareando cousas imaginarias, balbuceando. É guai, porque é como empeza todo. E é realmente o que é. O resto, pois tamén. Non, pero é xa unha construcción.
Si hai un proceso moi grande en todo o disco, non solo en tempo, sino xa solo as tres voces que se escoitan, a túa avoa, a túa nai e ti, eh, xa fala moito de todo o proceso teu que tes que facer para poder comezar todas as cousas que tes que soltar sobre quen crees que eres e como te vas transformando polo camiño, non? Ata hoxe. Alguén que voa lonxe E e David. ceibe. Pues sí, tía. Pois nora boa. Gracias, amorilla. Jo, pois boa lonxe, boa ceibe tamén lle decimos ao disco. Que isto tamén é unha movida, a fase de lanzamiento. Joi, ainda estou aprendendo aí. Como te sintes aí? Mellor Mellor que cando? que o ano pasado. Porque o ano pasado levei no fatal. Entón, agora estou mellor posta. Pero bueno, agora xusto vou a lanzar unha canción, veremos a ver que tal o vivo. Creo que moito mellor. Que sucede no proceso de lanzar a canción? Pois tía, que aínda non o teño articulado de todo, siquera. O sea, aínda estou demasiado metida no proceso como para velo con moitísima claridad, pero o ano pasado fíxoseme super raro. É como, de repente, aparece alguén na ecuación. Na ecuación, de repente, aparece o outro. Claro, igual ahora estou dicindo en alto, igual eso é unha elección, ¿no? Que apareza o outro ou non. Bueno, é unha realidade. Pero bueno, tamén é... A xente vai a escoitalo. Claro, e pa que o saco? E empezo a preguntarme, que necesidade teño eu isto? E en un punto empezas a estar pendiente de se a peña o escoitou ou non o escoitou. E é un proceso raro. Así como todo o anterior proceso, por moitas dificultades que haxa, é un proceso moi natural para min. A creación, levar esa creación a cabo. O tempo no estudio foi os mellores euros invertidos na miña vida. Os mellores miles de euros invertidos na miña vida. O sea, vaya. En este proceso, polo de agora, non me encontro a min tanto. Non lle vexo tanto sentido aínda, sabes? Non me fai tan feliz. Quizáis en ese proceso de soltalo e de lanzalo hai que soltar E tamén... veñen medos tamén e cousas. Claro, normal. Hai que soltar tamén o recibir o feedback e coller ese feedback para decir sobre ese tema que lanzas si está ben ou está mal. Non, e non ir aí. Está ben porque ti sentiches iso. Ahora, o necesita o público neste momento, porque cantos temas non se volven éxito moito tempo despois. Sí, sí. Non, por exemplo, entón, non está ben ou mal porque o público o precise ou o recoñeza neste momento, ou se identifique con eso neste momento. E a veces incluso, outro día que non recordo de quen me falaban, que moitos anos despois e esa música chega a un país distinto e nese país de repente se volviu un gran éxito. Sí, Entón, o mellor non está nin colocado hai a no... historia dun artista, creo que era norteamericano, que se fixo super famoso en un país africano. Sí, é esta historia. Non vin a peli, pois mira, teño pendiente Esta dela. historia, sí. Non recordo o nome del. Eu tampouco. Pero moitos anos despois este home solta a música e estáse dedicando á construcción, me parece. E estáse volvendo un gran éxito en África, non? Entonces dis, wow. Sí, los caminos del Señor Non podo coller o feedback que me chega dun lanzamiento ou dunha exposición da miña arte como está ben ou está mal. Tiña que habelo feito ou non. Non, tiñas que habelo feito. E agora soltas para que o tempo coloque eso no lugar e no momento que teña que ser colocado. Sí, que despois a mente xoga unha mala pasada. E a día de hoxe os números tamén están moi prostituídos, porque en plan, a miña canción solo se escoitou, e poño solo entre comillas, vale? Solo se escoitou 5.000 veces. En plan, me estás vacilando. O sea, 5.000 é unha animalada. O sea, xa 50 é unha animalada. En plan, en que momento se nos foi o ego colleu, sabes? Agora é como, no, porque si no tiene 2 billones. A ver, vamos a centrarnos. Xa, e nunca é suficiente. Claro, para o ego nunca é suficiente. Entón, tamén valorar cada ser humano que pudo encontrarse con isto e que guai haber coincidido a través de isto, sabes? E é como,
E ojalá, non só ojalá escoitara de corazón e lle supuxera algo. Buah, sería increíble. Pero por esa persona, non? Esta canción non só me sirve a min a chegar hasta aquí, buah, pode incluso servir a unha persona. Me parece increíble. Claro que sí. Si é o que falábamos tamén de como convertimos a arte en produto, non? Entón, un produto ten que ser consumido xa. E non é así. E non sabes de que maneira tampouco eso te pode levar ao éxito, porque a través de que unha persoa determinada nese momento determinado o escoita, e só escoitaron 50, pero desas 50 hai unha que abre unha porta que non esperas hacia ese éxito. Entón, bueno, é relativo. Sí. Non é algo que o éxito non é algo que chega de maneira inmediata, creo eu. Non sempre. 100%, tía. E é mellor que sea así, tamén o penso últimamente. Non sei se é mellor ou non, pero aí está tamén o deixar que a vida se exprese da maneira que sea. Pois sí, pois creo que o ano pasado sufrín este proceso porque me pillou desprevenida, porque nunca o vivira, nadie nace aprendido, non? Claro. E pensaba que estaba moi ben sentada, pero todo isto descentroume moitísimo. E encontreime con, de repente, volver a estar proyectadísima e sorprenderme a mí misma. Digo, hostia, isto todo outra vez, non? Creo que tomei moita consciencia, que fun aplicando cambios, e creo que agora estou desde outro lugar e que me queda solo sostelo durante os lanzamentos novos, sabes? Practicalo. Porque falámolo e vexo claro, pero aínda non o vivín, porque aínda, sabes? Entón, vivirase cos próximos lanzamentos, que eu poida sosterme aí e disfrutalo, porque pa que non fago? Pois pa min, en primeira instancia, non? Como esa celebración, como esa integración, como ese final, pois que guai. Sí, é un acto de amor e de respeto tamén a todo o proceso, a ti e a propia arte que está creada. Por eso hai que lanzalo xa. Non tería sentido. Pero que me entrou crisis existencial de decir, non lo lanzo. E se non saco o disco? Sabes que pasa tamén? Que claro, nun proceso tan longo, unha vai se transformando. E hai cousas que deixan creadas de identificarse, que, claro, que deixas de estar identificada, pero que hai que recoñecer como parte de unha. Porque eres hoxe así, porque onte fuches. Pasaches por aí, e que non? sempre podes darlle unha actualización, non? Eso tamén é algo que fun aprendendo. Pois no momento que chego directo non tocarei as cancións do disco tal como foron concebidas, porque xa non me terán sentido. Eso é outra cousa interesante, deixar que o arte se transforme. Claro, pero podo ter esa flexibilidade de decidir de novo como sinto ahora eso, e se non sinto algunhas sacalas e meter outras, non? Generar esa flexibilidade tamén é importante. Ou o mismo cos videoclips. Soñei sempre con videoclip X, sí, pero agora pois como, sabes, que necesito expresar, como... Sí. Como estás? Como estou? Sí. Ben. Sí? Sí. Disfrutastes deste espacio? Moito. Sí? Que vai, tía. Moito. Eu estou contenta de abrirse unha ventana a que o mundo che conosa. Gracias. Sí, levo anos de introspección. De ermitaña. De ermitaña e de traballo moi de un a un. E agora comeza unha nova etapa tamén para min. Sí. E o que che comentaba, non? Trasladar e recoller todo o que fun antes desa etapa de introspección, que está vinculado ao movimento, á expresión e á arte, e traela aquí, a quen son agora. E todo é genial como foi, e todo está sucedendo como ten que suceder. E este episodio para min tamén é un pechar esta etapa de ermitaña, como ti dis. Que guai. Sí. Pechamos a ermitaña. Gracias. Te amamos, ermitaña, gracias. A que fase vamos agora? Fuera de la cueva, outside the cage. Non ten nombre ainda, non sei. Boa ceibe, boa libre. Boa ceibe. Que guai. Bueno, sintes falar de algo máis ou que vayamos fechando? Creo que podemos pechar, non? Ti síntelo tamén? Guai, sí. Vale, pois todos os episodios estou nos pechando con pedirlle a cada invitado que sintonice consigo mismo e que emita cal é o seu desexo salvaxe para o mundo en este momento. Para si misma e para o mundo.
E eu vouche a pedir, se é posible, Sí. porque trouxe unha cousiña escrita en Sí. reflexión a este proceso teu vivido contigo Sí. e tamén meu. Entonces esta mensaxe podería ser Esta. esto que escribín para ti. Sí, sí. Genial. E se te Eu apetece tamén estaba pensando acompañarme, eso. Sí, se te sí. apetece acompañarme coa guitarra, Sí, sería sí. genial. Let's do this. Esa libreta, por cierto, é bastante de meiga. Esta libreta ven últimamente conmigo a todos lados. Super bonita. As meditacións que fago grupais e todas as cousiñas van creándose aquí. Foi un regalo Super fantasioso. dunha persoa que quero moito e ven conmigo a todos lados. A ver se me deixa a voz. Está un pouco desafinada de estar aquí, pero Está perfecta. está na afinación que desexa. Veña. Pois ese anelo salvaxe lévame ao alto da montaña, onde a brisa murmura a través do meu cabelo. E se me paro a escoitala, dime: hola, estou aquí, síntesme. E hoxe, por sorte, escoitoa. Sempre pensei que era eu quen experimentaba o vento, pero non. Resulta que a ela, á vida, encántalle devolverme o bico. E conmóveme moito sentila hoxe. E aí doume de conta de que o medo que sinto é en realidade coraxe asomándose. E que as vaguas que parecían tristeza son realmente a alegría que volta a min, ao meu fogar. E fora de min, máis alá de min, e dende dentro de min, sinto agradecemento de saber dela, de deixarme levar por ela. E eso conmóveme. E é que o meu corpo garda o recordo de sentir a esencia, a alma, de voltar á terra da terra. E ela pode voltar a min na memoria dos meus xeonllos manchados de erva e o cabelo cheo de area. Ela pode voltar a min na apertura das miñas cadeiras que deixan que as miñas pernas estiren e corran. Ela pode voltar a min cos brazos tan abertos que abracen o ceo, recordando que son filla da terra, dos mares e do oscuro cosmos. E que ninguén, nin sequera a miña propia mente, pode domar a alma e a esencia que vive dentro de min. Nin sequera. Nunca. Entón, confío nas palabras que din os meus pés descalzos bailando sobre o chan. E o meu espírito canta e permanece salvaxe. Por sempre. Por sempre. Voltar á terra. Falar de ti a ti ás árbores. E chamar aos espíritus. Mais non para pedirlles, sino para dar. Gracias. Gracias a ti. Vou chegar nun super abrazo. Un abrazo multidimensional. Eu a ti. Que guai. Estou acabando todos os podcasts indo a cabalo do entrevistado, así como... Gracias. Que guai. Ai, que ben trabajo no yo. E esta é a canción que a guitarra, é a mesma guitarra, non? Sí. É a guitarra que truxeches a esa primeira sesión presencial e xusto foi o que me tocaches cantando Faro. Así que é moi fermoso ese lanzar esta mensaxe salvaxe Sí, sí que é. con esta base. Sí. Poa lonxe, poa ceibe. Musiquiña e todo, o que sale de nós. Que